Bueno, antes de nada, agradecer o convite e felicitarme pola sorte de ter asistido a charla de Xosé, que me pareceu deliciosa. Me parece que fixo unha descripción da paisaxe humana de Díaz Castro maravillosa, e que pensaba eu aquí que me gustaría que escoitaran todos os galegos da LO tamén. Me parecería moi acaído e moi necesario. Así que non é un abuso pedirvos outro aplauso para Xosé, verdade? A miña querencia pola música popular venme prácticamente de cando era un cativallo. Eu vivía en Fene. Era un barrio moi pequeniño no que había unha actividade social moi importante, non? Casi todos os nosos pais estaban moi implicados en que fixéramos deporte, en que tivéramos contacto coa música popular, co baile tradicional, sobre todo con cuestións moi relacionadas coa tradición, o contacto coa natureza e demais. Así que aí en ese ambiente me fume formando pouco a pouco. Sobre todo a partir dos anos 90, na década dos 90 e despois como uns 5 ou 8 anos máis, así que década e media ou algo así aproximadamente, dediqueime a facer moitos traballos de campo, moitas grabacións por aí. E en realidade se podería decir que a miña especialidade ven un pouco por aí, non? Polo contacto coa música popular, digamos que no lugar onde se desenvolvía, onde se facía realmente. Así que sempre digo que as miñas mestras e os meus profesores foron toda esa xente maior que tocaba a pandeireta, que tocaba a gaita, que tocaba, pois todas as percusións de man. Fixen traballos de campo, como decía Rocío, sí, nomeadamente en Bergantiños, pero aparte de Bergantiños, os fixen nas 4 provincias, algunhas zonas en concreto con unha certa intensidade, como foron os Ancares, o Caurel, unha zona do sul de Ourense, esa parte da Gudiña, a Mezquita, Ríos, Vilar de Bos, toda esa zona de por aí. Tamén algunhas partes concretas da provincia de Pontevedra, como pode ser Mondariz, Castro Caldelas, tamén toda esa zona, unha zona moi de adufes, nos que se tocaba moitísimo o adufe. E un pouco o meu compromiso en aquel momento, o sea, digamos que a miña devoción e o que máis me gustaba en aquel momento era precisamente estar en contacto con toda esa xente que tocaba. E o meu compromiso agora é, de alguna maneira, pois facer chegar, non? Humildemente, pois todas esas maneiras de tocar a xente. Eu teño unha pequena, teño unha escola aló no país, na que teño 40 alumnas, e a escola está, digamos que, enfocada dunha maneira nítida e clara a xente que xa sabe tocar, que están en agrupacións, que teñen un certo nivel, non? Para que, pois de alguna maneira, perfeccionen certos aspectos concretos da música popular. E se podría decir hasta certo punto que a miña especialidade son as percusións de man, vale? Vou vos falar así un pouquiño delas. É moi complicado aprender a tocar un instrumento de percusión en un día. Nunha hora é unha quimera, pero gustaríame que poñervos polo menos en situación, vale? Para que tiverades unha certa noción do asunto. Os gaiteiros sempre din, todos os gaiteiros, incluso os máis laureados e afamados, todos os gaiteiros din que a gaita é un instrumento nacional. E eu digo que iso é unha falacia, é mentira. O instrumento nacional, por excelencia, é a pandeireta, sen lugar a dúbidas. E en algún momento no país foino o adufe, o pandeiro cuadrado. Sí? Ese é o instrumento nacional, ou foi o instrumento nacional.
A gaita seguramente hoxe se teña como instrumento nacional porque o volume de xente que toca a gaita é realmente alucinante. Seguramente por encima dos 15.000 aficionados ou máis incluso. É posible que haxa máis de 15.000, 20.000 ou non sei cantos gaiteiros pode haber, non? E gaiteiras. Pero como digo, nun día, houve un día, e non hai tanto tempo en realidade, podemos falar de, bueno, pois, xa non digamos de antes do 1900, pero incluso despois do 1900, prácticamente até os anos 30 ou aproximadamente, nos que a radio tivo digamos que unha impronta importante, nos que empezaron a chegar tamén todos os instrumentos que viñan de Centro Europa, o acordeón, e no que a gaita sí que triunfou, e sobre todo triunfou por unha cuestión, que coa gaita se podía tocar todo. É dicir, que a parte de tocar os ritmos por excelencia, os ritmos tradicionais, os máis, digamos que os máis enxebres, como podía ser as muñeiras, as xotas e demais, se empezaron a tocar pasodobles, xotis, rumbas, habaneras, todo se podía tocar coa gaita. Sí? Todo o que traían os indianos, dos que falou tamén antes Xosé, non? Todos aqueles que marchaban a Cuba, Venezuela, México, se tocan rancheras, non? Se tocaba de todo, non? Os americanos ou os indianos que lle dicían en Galicia, pois viñan e tiñan, aparte de tocar esas melodías que levaran para aló, viñan tamén tocando todas as que aló aprenderan e toda aquela querencia que tiñan por aquel movimento casi tropicalista, non? Co cual en Galicia ao final empezou todo aquelo a mesturarse dunha maneira natural. Pero antes, precisamente e justamente antes diso, antes desa eclosión da gaita, na Fonsagrada coñezo a un investigador, bon amigo, que censou non hai moito tempo a 235 gaiteiros maiores, solamente no Concello da Fonsagrada. Pero podemos acertar a dicir que houve moitísimos máis, non? Xusto antes de toda esa eclosión do mundo da gaita, o que se tocaba mayoritariamente, e aínda se toca, por exemplo, en Bergantiños ou en esa parte da provincia de Pontevedra, como en Mondariz, Pazos de Borbén, e toda esa zona, se tocaba a pandeireta. E antes da pandeireta, tocábase o pandeiro cuadrado, o adufe. Sí. O adufe que é un instrumento de procedencia, digamos que do entorno mediterráneo. Sí. Duf, alduf, o propio termo é un termo, pois eso, procedente do norte de África, que se toca tamén en toda a Península Ibérica, non se toca solamente en Galicia, se toca en toda a Península Ibérica, por suposto en Portugal, no que mantén por certo nomenclator, chamase adufe, e este era un instrumento, é un instrumento, como podedes ver, de construcción moi sinxela, moi primaria, vale? E que se tocaba, moi curiosamente, isto é unha teoría desenvolvida non hai moito tempo por outro folclorista galego, moi importante, que se chama Pablo Carpintero, non sei se oiríades falar del. Bueno, pois eu con Pablo manteño últimamente moitas e moi interesantes conversas, porque pareceme un tipo moi ilustrado neste sentido. Tamén fixo moitos traballos de campo. Antes da pandeireta tocábase o pandeiro cun instrumento que se chaman os ferriños. Moitas das cousas que non sabemos dos instrumentos que se tocaban, onde se tocaban, sabémolas pola propia lírica popular, porque a propia lírica popular fai referencia a todos esos instrumentos. O pandeiro toca ben, os ferriños danlle o son, por exemplo, non? As rapazas de Vitoria boas tocadoras son, por poñer un exemplo, non? Todas esas coplas que facían alusión a que se tocaba o pandeiro cuadrado cos ferriños, os ferriños non eran senón que unha especie de... Vos coñecedes o charrasco, coñecedes o charrasco, ese instrumento que xa é como unha especie de marco de madeira que leva unhas ferreñas, unhas pequenas sonajas adheridas, non? Pegadas por aí. Eses ferriños tocábanse
tocábanse nun primeiro momento, pois tal que así. Eso era como unha especie de sonajero, para que vos fagades unha idea, non? E entón se tocaba así contra a perna. Tiña ese agudo. Vale, mentras unha tocadora facía isto, pois outra doblaba ese agudo. Porque o pandeiro, o hándicap que tiña é que non tiña ese contraste agudo. Vale? Tiña esa parte medio grave, pero non tiña ese agudo. Entón facían falta dúas tocadoras para sumar aquel, vale, aquel resultado entre esa cousa medio grave e o agudillo das ferreñas, non? Despois, se fixeron unhas ferreñas, o que lle chamaban as ferreñas, ou ese instrumento que en principio era simplemente un pao, vale? Convertiuse nun aro, sin parche, que se tocaba tamén desa maneira. Hai algunhas señoras, hai algúns sitios de Galicia no que todavía se garda esa maneira de tocar, curiosamente. Sí? E pouco a pouco, e esa é un pouco a explicación de que os galegos toquemos a pandeireta xustamente ao contrario do resto da península. Todos sosteñen a pandeireta coa esquerda e articulan coa man dereita, e nós collemos a pandeireta coa man dereita e articulamos coa pandeireta. A man a deixamos casi como un elemento de apoio, non? Ben, seguramente a procedencia diso veña porque os ferriños se tocaban coa man dereita, eses ferriños, que era un aro con unhas ferreñas, se empezaron a tocar tamén no brazo, sin o parche, e cando puxeron o parche, a técnica da articulación da man dereita, bueno, pois digamos que determinou a maneira de tocar, e ao poñer o parche tiñan este elemento e o elemento agudo. Que eso foi o que fixo que a pandeireta provocara a extinción casi absoluta do pandeiro cuadrado en moi pouco tempo. Sí? Bueno, pois o meu compromiso un pouco é sacar este instrumento e tamén este. Isto tamén é unha pandeireta. En realidade é unha pandeireta dunhas dimensións un poquinho máis grandes, pero nada máis, é unha pandeireta. Obviamente as dimensións do instrumento fan que a técnica, que a maneira de tocar, sí que sexa diferente. Máis relacionada con como se toca no resto da península, por certo. Isto en Galicia tócase maiormente na zona dos Ancares galegos, vale? É dicir, Cervantes, Donís, toda esa zona que seguro que vos sona o Piornedo e todo iso, pois por aí, por esa zona é onde se toca este instrumento. O folclore, pouco a pouco, foi convertindo a estes dous instrumentos, tanto a pandeira, que en moitos sitios as señoras lle chaman pandeireta, porque non necesitaban diferenciar unha de outra, solamente convivían con unha. Entendedes o que quero dicir? Entón, donde solamente había unha chamabanlle pandeireta, non? O folclore necesitou buscar un nomenclator diferente para diferencialos, non? Para que se chamaran de maneiras diferentes. Este instrumento tócase, como digo, nos Ancares galegos, tamén nos Ancares leoneses, prácticamente hasta Maragatería, a zona suloeste de Asturias, toda esa zona que está aí, se toca este instrumento. E os dous, tanto a dufe como a pandeira, están de alguna maneira relegados ou convertidos nunha parte exótica do folclore. É como se fora, bueno, pues algo exótico, non? Todo o mundo toca a gaita, tamén todo o mundo toca máis ou menos a pandeireta, e algo, un pouquiño, ou de maneira exótica, o pandeiro cuadrado ou a pandeira. Incluso o presidente da Real Academia intenta tocar o adufe, pero toca o moi mal. Saberá de outras cousas, pero de tocar o adufe non, Digo yo porque houve un documental, aquel documental sobre a figura de... Non quero meter a pata, bueno, no que saían varios personaxes e ele era un e saía sempre tocando o pandeiro así de calquera maneira.
Bueno, pois se queredes agora o que máis ou menos vos xa vos podedes facer unha idea. Mira, este instrumento, como digo, en Galicia cínguese única e exclusivamente a esa zona dos Ancares, vale? Que pode chegar máis ou menos ata a Vega de Valcárcel, sabedes, aí, saindo de tal, Maragatería, a zona suroeste de Asturias, e o norte linda coa Fonsagrada, que xa é unha zona nítidamente de gaita, non? Pero eu cheguei a coñecer a bastantes señoras que tocaban este instrumento. O instrumento non ten, morfolóxicamente sabedes que tampouco ten ningún segredo. Isto está feito ou construído a partires dun cribo ou dunha peneira, sabedes? Tiñan unha rede que o empregaban bueno, pues, para as fabas, para todo tipo de legumbres e demais, non? Quitabanlle esa rede, mataban un año, un carneiro ou un corzo, como din moitas veces as coplas, curtían un poquinho a pel e poñíanlle a pel a ese cribo, a esa peneira. Así que as medidas, a morfoloxía propia do instrumento, as medidas non eran estándars, sempre dependían, bueno, pois de como fora ese marco de madeira. O adufe, en cambio, estivo moito máis espallado por todo o país, tocábase prácticamente en todo o país, e nós chegamos a coñecer tanxedoras vivas, tocadoras vivas, solamente no sul da provincia de Ourense, en un sitio en concreto que se chama O Cañizo, e tamén en algunhas zonas da provincia de Pontevedra, concretamente en esa zona de Pazos de Borbén, sí, esa zona. Sí, estamos falando de Mondariz, Pazos de Borbén, Castro Caldelas, toda esa zona, non? Aí chegamos a coñecer tocadoras vivas. Unha morreu hai pouco, que se chama Maruja das Cortellas de Soutomaior. Seguramente, bueno, sen lugar a dúbida, esa tocadora viva máis ilustre que eu coñecín, a que tocaba mellor, a que lembraba mellor todos os patróns rítmicos de todas as pezas que tocaba e todo iso. O instrumento tampouco a min gústanme precisamente polo primitivos que son, polo simples que son, e para min teño unha relación bueno, pois máxica coa música, me resulta fantástico a relacionarme con eles. Nós fomos mellorando un poquinho os instrumentos, non? É dicir, estes instrumentos até non hai moito tempo non tiñan, por exemplo, sistemas de afinación ni nada. E fomos introducindo, bueno, facéndolle suxerencias aos luthiers, aos artesanos, para que, bueno, polo menos puidéramos afinalos, porque o problema que temos cando viaxamos é que as condicións do clima de cada lugar fan que, bueno, pois que os instrumentos varíen dunha maneira notable, non? Entón, en sitios nos que, por exemplo, non hai humidade, deshidrátanse as peles e tensanse moito, non? Nos avións, por exemplo, notamos que se deshidratan, hai ausencia de humedade a 10.000 metros e entonces estiran moitísimo. Entón fomos invitando aos luthiers a que fixeran pequenas variacións e pequenas melloras técnicas. Unha é este sistema que eu emprego de afinación con chave Salem. Isto é moi sencillo. Ou, vamos a ver, como vos explicaría. Separanse os 4 marcos con un sistema de tornillaxe. Vanse separando ou xuntando e entón dan máis tensión. Vale. Ou ben, hai ese método de chave que está funcionando moi ben e que as miñas alumnas casi todas teñen eses sistemas. Pareceme importante este capítulo precisamente para que non quede eso, na idea simplemente de que os instrumentos están mortos, estaban para poñer nunha vitrina, non. Eu
gústame tocalos. Ademais, tocoos polo mundo adiante, nos sitios máis rocambolescos que vos podades imaginar. Entón, creo que é necesario melloralos. Okay? Igual que melloraron as gaitas nos últimos 15 anos ou 20 anos dunha maneira increíble, vale? Creo que é necesario que os que tocamos lles indiquemos o camiño aos luthiers para mellorar tamén os instrumentos. E hai outro sistema que é este con unha válvula e unha cámara neumática que vai oculta debaixo do parche. Isto me permite, con un bombillo dunha bicicleta, darlle aire, a cámara colle presión e o parche ténsase. Vale? E, cando non quero tensión, xa lle soltei unha pouquiña e acaba de afrouxar. Vale? E xa estades máis ou menos situados xeográficamente de onde se toca e onde se tocaban estos instrumentos. E a min gústame esa un pouco, gustaríame que callara un pouco a idea de que temos que facer outra especie de un novo mapa da música popular, un novo mapa incluso dos instrumentos e da súa importancia na música galega, non? Porque si creo sinceramente que non é que haxa unha sobredimensión de uns, pero seguramente hai un certo desequilibrio, porque a tendencia foi nos levando por un camiño determinado. Entón, moitas veces un acaba tendo unha visión distorsionada do que é o folclore dun lugar precisamente por iso, non? Porque en un momento determinado triunfa un instrumento, o caso da gaita, eu son gaiteiro, non vayades a pensar que son que son contrario a gaita, todo o contrario. Pero sí que creo que é necesario resituar un pouco o mapa dos instrumentos e todo iso, non? Entón agora, o que podemos facer, se queredes, fagovos unha pequena mostra con cada un dos instrumentos, vale? Para que vos fagades unha idea en orixe de como eran. Se antes vos dicía que con unha gaita se toca prácticamente calquera cousa, con un instrumento destos tamén se facía baile. Normalmente facían baile, por exemplo, na montaña, e por extensión, dúas mulleres ou tres mulleres que tocaban e cantaban, porque maiormente o que querían facer era ir a bailar. Entón, tocar non é que fora unha penitencia, é verdade que en moitos sitios había señoras, maiormente señoras, que son as que trouxeron, por certo, e as que guardaron na arca da súa memoria, casi todas as coplas, toda esa lírica popular, maiormente foron as mulleres, non? Maiormente o que querían facer era ir a bailar, porque bailar era o único momento que había para mocear, casi única e exclusivamente, sabedes, porque cinguíase a ese momento no que se permitía botar unha fala con un mozo e todo iso. Fora diso non estaba moi ben visto, sí? Entón, o que querían era bailar. Hai moitas coplas que fan alusión, por exemplo, as que están tocando van chamando as que están bailando para que pasen pola pandeireta e lles permitan a elas ir a, sabes, ir a tocar. E bueno, a relación destos instrumentos coa música vocal é importantísima. Así que a min que me maravilla a música, a lírica popular, especialmente, me parece maravillosa a cantidade de historias fantásticas que se condensan ademais nunha cuarteta octosílaba, non? Que é como o tuit perfecto ademais, sí? Esos 4 versos que collen nun tuit ademais e que condensan historias fantásticas, non? Así que vou cantar un par de, polo menos unha con cada un dos instrumentos para que vexades como vai. Unha muñeira, por exemplo, coa pandeireta que aprendín de unha señora que todavía toca, que ten moi bon humor, e que é dunha zona de Santa Comba, chamase San Salvador de Padreiro. En ese sitio todavía bailaban unha cousa, non hai moitos anos, unha cousa que se chamaban a regueifa, que era como unha especie de baile de boda, no que se bailaba con un molete na cabeza. Ese molete, o pan, tiña unha relación en moitas culturas coa fertilidade. Dicíase que cando se bailaba se caía o molete que podría ser que non tiveran moitos fillos ou que non tiveran simplemente fillos esa parella. E esta señora todavía toca, vamos, perfectamente. Eu visitei aí
un ano e medio ou así, e ali está a Concepción de Padreiro tocando Muñeiras como está, na que canta cuartetas e tamén canta algunha tríada, que é tamén unha forma moi habitual da lírica popular. Para quen traballo eu, para quen traballo eu, traballo días e noites, non teño nada de meu, ai la la, ai la la, ai la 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 lelo. Por San Salvador arriba, suspirei, botei un ai, viva San Salvador, viva. Ai la la, ai la la, ai la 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 la. Rapaza, miña rapaza, o cariño que eu che teño na vida miña me pasa. Ai la la, ai la la, ai la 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 la. Bueno, pois esa é o que lle chaman en esa zona, por exemplo, da provincia de Coruña, eso chamanlle unha muñeira riscada, ¿no? Que se toca así ao risco. As mulleres máis maiores, unha das cousas das que nos fomos dando conta bueno, pois co paso do tempo e a medida que íbamos facendo traballos de campo, é que na vez de tocar coas mans así abertas, non? E repinicar tanto, tocaban máis co puño, sí? Sobre todo, en moitos sitios, as mamás das señoras que tocaban, pois as señoras nos dicían, non, pero mamá solamente tocaba o puño, non? En vez de tocar esa muñeira así riscada, pois tocaría máis así. E riscaban incluso tocando así o puño, non? Hai algunhas zonas, por exemplo, hai unha zona determinada de Malpica de Bergantiños, na que todavía hai señoras que tocan así ao puño, non? E en moitos sitios diferenciaban, en sitios nos que cohabitaban ou que coexistían as muiñeiras máis novas e as muiñeiras máis vellas tiñan conciencia e diferenciaban, dicían esta era unha muiñeira nova, unha muiñeira punteada e outra é unha muiñeira vella, unha muiñeira empuñada, ou, vale, sí. Tiñan esa cousa de que houve algunha xeración na que convivían esa maneira de bailes máis antigos e de maneira de tocar máis antigua e modas máis modernas e maneiras de tocar máis modernas, vale? Coa pandeireta. Así que solamente o estudio da pandeireta e as maneiras diferentes de tocar que hai en moitos sitios, por exemplo, esa señora para tocar unha xota tocaría así. Vale? Pero a xota, por exemplo, en esa zona que decía antes Rocío, Bergantiños, cerca da Costa da Morte e por aí, a xota ten un nome determinado que se chama maneo e que está relacionado con un baile que se baila de unha maneira diferente. E ten unha característica na pandeireta que na primeira parte se baixa a pandeireta para facer isto. Lilo na lonte, por unha berza bebía, a berza estaba rachada, toda a auja lle vertía. Ale lo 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 le lo le ole lo lo le lo le lo le ole lo le lo. Por exemplo, sería algo así. Moi diferente, non? Sobre todo en esa parte. E xa na zona de Ourense, de Pontevedra, na zona interior, pois as xotas se tocan con unha acentuación diferente. En vez de facer isto, tocan. Todo iso ten unha relación, todas estas maneiras de tocar e de cantar e todo iso ten unha relación e unha ligazón increíble e absolutamente indisociable co baile. Tocábase para bailar.
todas estas cousas que se tocaban coa pandeireta e coa gaita e demais, maiormente eran para bailar, sí? Había certas excepcións, por exemplo, na montaña cantaban moito con este instrumento para despedir as mozas que se iban casar. Despídete, niña hermosa, de la casa de tus padres, que hoy es el último día que de ella soltera sales. E a partir de aí ibanlles cantando a letanía de que deixaban a soltería, non? Pero maiormente, todas esas cousas rítmicas, as xotas, muñeiras, todo iso, tiña como obxecto bailar. O que les gustaba era bailar, o que querían era bailar. E para facer baile, na ausencia dun acordeonista que valía pasta en aquel momento, ao principio do mundo da gaita, de poder contratar os gaiteiros, despois, pouco a pouco, digamos que foi habendo moitos gaiteiros aficionados, que precisamente eran os que facían o baile na aldea. Ao final, casi todas as aldeas había un gaiteiro, que era o que estaba predestinado para que os domingos, cando menos, puderan ter baile, non? Eso era importante. Vou vos tocar agora unha xota que aprendín dunha señora do Cañizo, eso é na Gudiña, no sur da provincia de Ourense. Tocaban uns adufes moi pequenos. Mais ou menos é algo así. Isto tamén é música para baile, é unha xota. Non quero nada do dado, que o dado algo requere. Quedarei ao emprestado, pagarei cando puidere. E cando chove leré gasto madreñas, baten os cravos leré sobre das peñas. Sobre das peñas, sobre dos cravos. E cando chove leré gasto zapatos. Botei un limón ao aire por ver se coloreaba. Subiu verde, baixou verde, miñas penas non rematan. E cando chove leré gasto madreñas, baten os cravos leré sobre das peñas. Sobre das peñas, sobre das rochas. E cando chove leré gasto galochas. Pois, por exemplo, ¿sí? Esta señora, por exemplo, tiña unha maneira de tocar as muiñeiras moi curiosa. A ver se me acordo. Botei un limón ao aire por ver se coloreaba. Subiu verde, baixou verde, miñas penas non rematan. Ai alá, ai alá, ai alá, la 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 la. Patróns que son diferentes, que se salen un pouquiño do común, non? E a mí pareceme interesante ese exercicio de igual que fixeron os flamencos, de defender un pouco todos os paus, de intentar non estandarizar o folclore e convertir a muiñeira nun patrón determinado e a xota en outro patrón determinado. Vou vos tocar agora unha con isto, coa pandeira, e despois, pois, intentamos que vos toquedes algo. O cual, como digo, nunha hora non é nada fácil, ou en 10 minutos. Isto aprendino dun home que vive en Donís, na montaña de Lugo, en Vilarello de Donís. A técnica con este instrumento é diferente, porque como é máis grande, pois, por exemplo, para tocar unha xota tocarían así. Na parte A, e nas partes B, nas voltas, máis ou menos.
Aínda que tamén hai unha volta das xotas moi peculiar que lle chaman elas a mao volta ou a mao solta. E é que tocan a primeira parte así, cantan a copla. Tamén se acompañaban así para o baile. Bailaban así con un certo brío, con enerxía. Bueno, vou vos cantar unha moliñeira. A moliñeira que é como lle chaman ali en aquela zona da montaña de Lugo, a muiñeira. Este pandeiro que eu toco é de pelico de corzo. Este pandeiro que eu toco é de pelico de corzo. Tocano en Pelliceira e resonan Arandoxo. Tocano en Pelliceira e resonan Arandoxo. A charra da pandeireta todos se mandan tocar. A charra da pandeireta todos se mandan tocar. Pero non hai un que diga charra vou te convidar. Pero non hai un que diga charra vou te convidar. Bueno, pois a maneira de tocar este instrumento, como podedes ver, non ten nada que ver coa maneira de tocar a pandeireta. Obviamente, polas propias dimensións, estás obligado a tocar como se toca peninsularmente, ou no resto da península, articulando coa man e non articulando co instrumento, non? E despois tamén é moi habitual que se toque a dúas mans. Isto en toda a cornisa norte, en toda a parte Palencia, León, todo por aí, tocan desta maneira. Digo vos isto, o destes dous instrumentos, sobre todo, un pouco para que teñades conciencia de que non son instrumentos, como diría, complementarios, sí? É dicir, non vale pensar, no, eu toco a pandeireta e tamén toco un pouco a pandeira e o pandeiro, quero dicir, as técnicas son diferentes, non? Eso sería un pouco como dicir, no, eu toco a gaita e tamén un pouco a trompeta e o saxofón. Non, é dicir, porque toques a gaita non quere dicir que toques un instrumento de vento ou de vento madeira non quere dicir que vayas a tocar instrumentos que sexan primos ou que sexan familiares de alguna maneira. Con isto pasa igual, porque as técnicas realmente son diferentes, non? Entón é importante, bueno, velo así. O digo un pouco porque moitas veces no entorno folclórico se ven un pouco como, non como instrumentos accesorios, pero sí un pouco exóticos, non? Que forman parte nunha medida máis pequena do repertorio. Quero dicir, se vos pensades nun ensemble, nun grupo de música ou demais, o elemento que máis importancia ten ou que máis se toca normalmente é a gaita. E despois inmediatamente é a pandeireta, non? Mais ou menos. O tamboril, non? E despois estes instrumentos forman parte un pouco desa paisaxe, pero con esas pingas de exotismo que digo eu. E a min interésame velos como que son. Instrumentos que teñen o seu papel, non? A súa importancia e unhas técnicas para tocalos que tamén implican un certo estudio e, vamos, que non se tocan así de calquera maneira. Agora o que podemos facer é intentar que vos toquedes un pouco a pandeireta. Tedes por aí todos unha pandeireta? Colledea. Veña. O pandeiro cuadrado tócase en Asturias, en León, en Cataluña, en moitos sitios, non? Zamora, Salamanca. E a técnica, igual que en Portugal, normalmente a técnica é apoialo moitas veces nun dos seus vértices, non? E tocalo coas dúas máis ou menos liberadas. Eu, en Galicia, por exemplo, esa técnica da señora esa que morreu, esa Maruja das Cortellas, era un pouco parecida a esta, porque tocaba.
esas outras que tocaban con instrumentos, as de Ourense, que tocaban a doces máis pequeniños, os mantiñan máis así, máis ao aire. En algún momento, tamén é posible que algúns homes en algún momento tocaran así. Pero, sen lugar a dúbidas, é produto é resultado dunha folclorización en un momento determinado e se... Bueno, que? Tocades algo? Sabedes tocar algo? Sí? Tedes unha pandeireta? Mirad, a diferencia que hai entre, como vos dicía antes, entre os restos peninsulares e nós, é que o resto, incluso os daqui, o Kepa, por exemplo, é un virtuoso tocando a pandeireta. Toca moi ben. Aquí toca todo o mundo, máis ou menos, ou tocan. A manga empregamos prácticamente de elemento de apoio e articulamos. Cando vamos por aí adiante, todo o mundo adiante, flipan, con nós. Sí, porque quedan hipnotizados con rollos de mover a pandeireta e todo circular, les parece... Sí, quedan alucinados. De onde salieron estos tipos, non? Entón, como tedes que imaginar, máis ou menos, como se un eixo atravesar a pandeireta e solamente a deixar a mover máis ou menos así. Facede. O intentado, que non vai cantar. Si poñedes a man así, por su día aquí o home que é esquerdeiros, que se sales esquerdeiros con outra man, vale? Eres, vale? Ok, no, mira, como acompañero. Bueno, sí. Eso es. No, mira. No. Eso, que iba a hacer. Venga, vuelvo a todo. Ahí está. Un poco más ahí. Así. Eso es. Vale. Ok, vale. Muy bien. Sí, ¿no? Sí. Vale, bueno, pois agora o que queríamos facer aquí, ojo, eu creo que o máis difícil de conseguir con este tipo de instrumentos é un certo equilibrio para tocar, non tanto conseguir o propio patrón como intentar que non, sabes, que non se desequilibre, vale. Entonces, trátase de facer esto. Vale, tenéis que hacerlo eso, como si hubiera una varilla que solamente le permitiera hacer eso. Vale. Mira, así. Vale. Oye, ¿no? Ahora, bien. No para poner la muñeca. De la gana. Vale, pues ahora, simplemente para generar todos sus diferentes patrones, teníais que poner la otra mano, apoyar la otra mano, más o menos así. ¿Ok? Morta. Morta. ¿Cómo? Morta. Ama morta. Sí, así. Pero hay que poner una cierta resistencia. Sí, vamos a poner una cierta resistencia. Y ahora,
Antes de empezar, unha cosa que me parece moi importante, antes de empezar, eu sempre lle digo a todos alumnos, en vez de pensar en generar o primeiro golpe así, hai que botar a pandireta para atrás para generar o primeiro golpe. Golpear e só variar. Si tenes dividida a pandeireta en dúas partes, pois unha golpearía na parte dianteira e o pulgar golpearía na parte traseira. Ahora solamente diante. Vale. O que tedes que conseguir é que non para eso. Solamente se espera. Mais esa articulación. Vale. Unha vez feito eso, pois vamos a intentar golpear tamén atrás. Así que faríamos esto. Pero, se non facer cos dedos, tenéis que procurar o propio instrumento. A marca así non a mão. Mirad unha cosa. Que é un instrumento difícil de tocar. Por eso a mí non me gusta nada que digan que é un instrumento menor, ni moito menos. É un instrumento que ten a súa complexidade como calquera outro, non? Botamos a bandeireta para atrás primeiro e despois golpeamos. E é como se fora un solo xesto, non? Facedes isto. Pero primeiro a botas para atrás e despois golpeamos. Non fagades como Lone. Non cultivedes a autonegación. Esta cosa de... No, ten que ser, sí. Vamos bastante ben. Vamos mellorando. Vale. Esta man de apoio que nós decimos que son os pequenos é como se tuveros unha taza de café ou algo así. Esta é a postura, non? Como eu sei que é absolutamente imposible que vayades a aprender a tocar aquí neste momento, ni moito menos, eu vou facer unha proposta. Eu teño un método que sobre todo no que fun profundizando este ano, e é un método basado nunha plataforma que teño en Vimeo. Vale? En Vimeo teño unha especie de escola virtual na que eu fago desde as primeiras leccións todo, coas articulacións e tal, incluso con unha pequena fonética. Sí? Pois ensinando todo iso moi a mão. As leccións van avanzando, a dificultade, os toques, os patróns, tamén ten as leccións deste instrumento e deste instrumento.
Solamente tedes que entrar con unha clave, dades a Vimeo, chamase Escola de Salitre ou algo así. Poñedes unha clave e estades na miña escola, aí, todos os días que queráis, podedes tocar, incluso mandarme calquera tipo de pregunta e demás. Incluso ustedes verán que yo ordenaba un poquinho máis e abrir a... Bueno, vale. Entón, podedes facer iso. E así agora dedicamos polo menos 2 minutos a que cantedes unha copla media. Vale. Parece. A ver, imos ao salón. Vale, a cousa dice: o mozo que anda no baile parecía un cabaleiro, ben lle había de quedare un pano de seda ao cuello. O mozo que anda no baile parecía un cabaleiro, ben lle había de quedare un pano de seda ao cuello. Sí? O mozo que anda no baile parecía un cabaleiro, ben lle había de quedare un pano de seda ao cuello. E a volta é moi sencilla de le le la la le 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 la le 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 la le le la la le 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 la le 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 la. Aí ven a lanchada illa, aí ven a falúa toda, aí ven o meu queridiño sentadiño na proa. E colle os 2 primeiros versos. Ei ven a lanchada illa, ei ven a falúa toda. Le le la la le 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 la le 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 la. Váyanse soltando, por favor. É que agora non se canta. Era o que me decían sempre todas as señoras, Xosé, que non se canta. Que antes cantaban para todo. Ían a andar dunha aldea a outra e ían cantando polos camiños. Pero estaban facendo calquera labor no campo, sachando o millo, había cantares propios para sachar o millo, cantares propios para a sega, todos os segadores que salían sobre todo a provincia de Lugo, as castelas a cantar e cantaban todos aqueles cantares de sega e todas aquelas cousas maravillosas. E agora non se canta para nada. É unha pena, porque mira que é unha cousa ben bonita e divertida. Ti cantas, Rocío? Nada. É unha pena. 3 días hai que non como se non tonas de limón, e pra te la garganta clara pa lle falar a Ramón. 3 días hai que non como se non tonas de limón. Le le la la le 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 la le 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 la. Sei tocar a pandeireta coa man e máis co puño, non me case miña nai, cos soleiriños de buño. Os pobres levaban unha fama, non sei por qué. E ves como fala a copla do que vos dicía antes de tocar a pandeireta coa man, como vos dicía antes, e tamén co puño, como as señoras máis maiores, non? Vou vos dar a despedida, vou vos dalo parabén, e vou vos dar a despedida, que ma dan a min tamén. Vou vos dar a despedida, vou vos dalo parabén. Le le la la le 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 la le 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 la. Isto é un paso doble para bailar, un paso doble para bailar un agarrado. Imos arriba. Con un pouco máis de vehemencia, pola vosa parte. O mozo que anda no baile parecía un cabaleiro, ben lle había de quedar un pano de seda ao cuello. O mozo que anda no baile parecía un cabaleiro. Le le la la le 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 la le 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 la.
E isto tócase tal que así. Moi sencilliño. Isto é fácil, Mira, tedes que levar o pulso. Ei ven a lancha da illa, ei ven a falúa toda, ei ven o meu queridinho, asentadiño na proa. Ei ven a lancha da illa, ei ven a falúa toda. Le le la la, le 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 la, le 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 la. Moi ben. O que fale mal de min é da miña compañeira, elle de corta la lingua coa punta dunha tixeira. Fale mal de min é da miña compañeira. Le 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 la, le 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 la. Sí, máis ou menos, non? Bueno, pois, nada, eu convido vos a que entredes aí na plataforma esa que vos dixen e que estudiades moito, que toquedes a pandeireta e todo eso. Está todo moi ben explicadiño, ademais. Non vades a ter ningún problema. Se tedes realmente ganas de aprender, ti eras? Johnny. E te faz a pandereteira guipuzcoana por excelencia. Vale. Bueno, pois iso, un placer e vémonos noutra. Estos son